Moi boas. Ola, que tal? Moi boa tarde. Aquí estamos xa. A ver si está alguén por aí, porque claro. Como a semana pasada fixen a gata díxelle aquí a cando non vas á escuela, fas pellas. Así, vou mirar a ver se teño ben os chats. Listo. A ver, quen me anda por aí? Dios, que escotaxo trae hoxe, Dios mío, deixa-me tapar. Hola, Celi, hola! Hola, Celi, que tal? Moi boa tarde, que tal, como vamos? Como estamos? Que tal pasamos o fin de semana? Estou un poquinho afónica. Hola, que tal, Jorge? Jorge As, non sei quen é Jorge As. Ou non me sona ou cambiou de foto ou algo así. Hola, Martín, que tal? Moi boa tarde. Ide pasando hasta a cociña e idelle dando ao me gusta, que xa sabedes que é moi importante que lle deades ao me gusta. Saludos desde Cantabria. Isabel, acabo de pasar por diante da túa casa, porque acabo de facerme a franja cantábrica dun lado ao outro, así que pasei por diante da túa casa. Milagros, non te tapes, estás guapísima. Sí, pero van a empezar a chegar as lesmas, como sabedes, e van a pensar que xa queren xa teñen aquí onde mollar, entón, pois, non me dou tempo nin a cambiarme, o sea, cheguín agora á casa e viña cansada, a verdad que veño cansada porque veño de viaxe, pero digo, bueno, vou estar con esta xente porque xa o domingo pasado non estuve, que me fun de lagarta por aí. Non te acuerdas de mí, Jorge? Sí que me acordo, Jorge, que estabas despistada, sí que me acordo, sí que me acordo, estaba despistada. Hola, Mar, que tal, Mar? Moi boa tarde, mira, estou aquí ca taxiña túa, ves? Bueno, túa xa non é miña, pero é un recuerdo teu. Hola, Nusca, desde Lleida, un abrazo, Manuela, que tal? Hola, desde Galicia. Hola, Nusca, dinos Fátima, aquí estamos como sempre e aí está o meu like. Faltan 60 likes. Que estades facendo aquí? As outras 60 personas, por favor, que non lle estades dando ao me gusta. Se non, é que non pode ser. 80 personas, aí, bueno, están subindo. Así me gusta, gracias. Que non costa nada, Prométovos que nunca ninguén vos vai a cobrar nada por darlle a me gusta ao vídeo, ou ao directo ou así. E a xente que facemos contenido e que estamos con vos ao outro lado destas pantallas, pois axudadesnos moito, solo con eso, e non costa nada darlle ao like. Hola, que tal? Inés saluda, como me gusta a min, saluda a comunidade. Saluda a comunidade de Nusca, desde Oseiro, desde Arteixo. Aurora, hola, moi boa tarde, desde Botava. Te botaba de menos, que non sei desde onde me botaba de menos, desde a súa casa, claro, pois eu tamén vos botaba de menos porque xa, claro, levo sin estar aquí, ao vir solo unha vez por semana, levaba sin estar aquí 2 semanas, 15 días. Entón, somos lentos. Que guai, pois sí, 125 personas e 48 me gusta. Podedes darlle ao me gusta, porfa, que non costa nada, para que isto me vai ben a min tamén. Saludos desde o Bierzo, hola, que tal? Álvarez Lago, que tal por aí no Bierzo? Paz Prieto, moi boa tarde, dende Porto Novo, e por fin empeza a crecer a froita do meu peramelón. Dalle tempo, de verdad que é unha fruta, non é como, por exemplo, un tomate, que cando empeza a medrar o tomate, día a día, medra, o peramelón, como lle vai un pouco mal, como este un pouco o tempo frío, ou como, por exemplo, non teña riego, que necesita moita humedad, é capaz a estancarse e quedar como invernando, cos frutos así durante días e días. Estou facendo mermelada de fisalis, Celi, vai-che a encantar.
Ese reloj marca las 4. O meu? No, marca las 8:05. Bueno, e 6 minutos. O meu reloj está perfecto. O que pasa que ás veces as pantallas fan como modo espello védelo ao revés. Creo que é por eso. Tiago Ramos, boa tarde desde Portugal. Moi boa tarde, Tiago. Saludos desde Gran Canaria, superlesos tamén, eu como sempre doulle o like, pero son 120 personas sin dar, non, 96 personas sin darlle o like. Non entendo, de verdad que non entendo, non costa nada, a min favorecedesme moito no canal, no directo, non entendo por que non lle dades o like. Si estades aquí, quero dicir, eu se estou vendo un vídeo é porque ese vídeo me gusta, e podome despistar de darlle o like, pero se a persona que está facendo o vídeo vos di que lle deades, aí xa non hai excusas, non sei por que non lle dades. Bueno, hola desde Outes, que frío fai, eu estou descapotable. Vouche dicir unha cousa, eu non teño frío porque estou nunha época da miña vida que de repente me entran sudores, xa sabedes vós polo que é, pero non sinto que faga moito frío, non fai calor como debería de facer estando como estamos no verán, pero tampouco fai frío, ao mellor estáse algo pachuchiño, así pode ser. Hola, Xavier, pero que tal, Xavier Veiga? Alégrome moito de che ver, bueno, de che ver non, pero de che ler, escribir de que estás aquí, así que moi boa tarde, xa che boto de menos, Hola, Nusca, a toda a comunidade. Se ve del revés, claro, porque ten como modo espello isto. Non ten como modo espello, o sea, realmente está a ese lado, non entendo, non sei, bueno, que marca ben. Teño un problema, María ten un problema, a ver se podemos axudar a María. María, mirás, teño un problema cas vermes, cada semana dábanme 2 litros polo menos de lixiviados, e levo 2 semanas que casi nada, están a semisombra, a semana pasada comprei máis por si morreran. Como comprastes máis? Non entendo. Vasme ter que explicar cousas para que eu che poida axudar. Vamos a ver. De repente non morren os vermes que tes ali, o sea, as lombrices. De repente non morren e deixen de facer lixiviados. Tes que ao mellor indagar que é o que está pasando porque non hai lixiviados. Controla que estea húmedo, que a comida... Como lle botas a comida? Non lle botarás cortadiña en cachiños, ben así, non? Lechuga cortadiña en cachos, así. As miñocas comen comida podre, que estea en descomposición, non compostada, que é diferente. Cando se composta unha folla de lechuga, cando se composta, o que fai é, primeiro, deshidratarse, bueno, depende do calor que teña, do nitrógeno que... Bueno, depende de moitísimos factores, pero como que se deshidrata e os bichos descompoñedores van a comendo hasta que desaparece. Pero as miñocas eso non o comen. Comen unha cousa que se estea pudrindo. Sabes, cando unha masán está, por exemplo, moi castaña, que se está a punto de desfacer, iso é o que comen as miñocas, e ao mellor tens que mirar como está en dentro iso, ten que estar ligeramente quentiño, non frío, húmedo como se fora, non sei, unha fariña mollada, non pode estar encharcado, pero sí que ten que estar húmedo completamente. Toda a comida da vermicomposteira ten que estar húmeda. O compost, por exemplo, non ten por qué, pero a vermicomposteira sí que ten que estar húmeda. E tes que indagar máis, a ver que é o que está pasando aí, e dime, ou contame algo máis, porque así non che podo axudar, son moi poucos datos. Rosalía Rodríguez, moi boas tardes, Nusca, moi boa tarde, Rosalía. Vaille dando ao me gusta, porque das 107, casi 180 personas, solo 90 lle deron a me gusta, o sea que son 100 personas que non lle dades ao me gusta. E voume a enfadar, vou coller un cabreo.
Nieves, teño unha dúda. Nieves ten unha dúda, a ver se son capaz de resolverlla, porque se non me dades datos... Vos pensade que eu do problema que vos tendes na vosa cabeza, téndelo moi claro cando o escribides, pero pensade que eu non teño máis datos nin imágenes que o que vos me escribides. Tendes que ser moi concretas á hora de describirme o problema, porque eu non teño os datos que tendes vos, e teño que imaginar. Entón, ás veces cóstame axudarvos por culpa de falta de unha imagen, así que describídeme ben. Vamos a ver ca dúda de Nieves. Teño unha dúda. Un veciño doume a poda dos seus cipreses. Boteilla a composteira, xa que eu teño moito abono de cabra, pero é seco. Xa lle boto a erva... A ver, vamos a ver. O veciño doulle a poda de podar os cipreses, está ben. E botoulle toda xunta á composteira, igual é moito de unha cousa sola. Xa que eu teño moito abono, e o abono é materia verde, considérase materia verde, o abono considérase parte do nitrógeno. Bueno, a todo isto, a ver, para facer un compost bo, ten que haber un bo equilibrio entre carbono e nitrógeno. O equilibrio bo é que ten que haber moito máis carbono, ou sea, cousa seca, que nitrógeno, cousa húmeda. Húmeda son ervas verdes, césped recién cortado, todo tipo de desfeitos de frutas, restos de limpar a fruta, as patatas, todo iso considérase materia verde, ou sea, carga de nitrógeno. E o carbono sería materia seca, pois cachiños de madeira, madeira media descomposta ou podre, ramas que son leñosas, palla seca, estes restos de arbusto que lle deron tamén a Nieves para compostar e que xa está seco, viruta de madeira, tamén é materia seca, ou sea, carbono, aporte de carbono para a nosa composteira. E realmente teria que haber un 70, un 75% de carbono por un 25 ou 30% de nitrógeno, ou sea, menos materia verde que materia seca. E a dúda cal é, a ver, eu teño moito abono de cabra, pero é seco. O abono de cabra, aínda que estea seco, é materia verde. O sea, materia verde non, é materia considerada da verde, o sea, da carga de nitrógeno. Ten moito, pero está seco. Xa lle boto erva seca, fixen ben. Xa que lle boto. Non che entendo, Nieves? O veciño douche a poda dos cipreses. Botaste lá a composteira. Xa que tes moito abono de cabra, pero é seca, é seco. O abono de cabra. E xa lle boto erva seca, fixen ben. O sea, botásteslle o que eu entendo é, botástelle os restos da poda dos cipreses, que está ben, materia verde, aínda que os cipreses tamén poden ter tallos leñosos, e os tallos leñosos xa son materia carbónica, ou sea, seca. Despois botásteslle o abono de cabra, que está genial, e iso compensa o ciprés moi ben, e despois botástelle a erva seca tamén. Está perfecto, O sea, cando poidas, sigue aportando materia verde e materia seca, pero iso está ben, o que estás facendo é capas de carbono e nitrógeno, carbono, nitrógeno, carbono, nitrógeno, o sea, verde, seco, carbono, nitrógeno, está lo facendo genial, genial. Chego tarde, que vas a chegar tarde, María Souto? O importante é chegar, e chegas ben, chegas a tempo, chegas perfecta. Estás guapísima, ves, María Souto, chegas a tempo para dicirme que estou guapísima, entón, aunque chegaras dentro de unha hora, chegabas a tempo para me dicir que estou guapa, sin que sea un baboso destes que xa sabemos, pois chegas a tempo para dicirlo ben. Mar López pasa o mismo cos calores, morre de calor, e tamén anda descapotada. Hai que descapotarse. Os chicos ao mellor non entendedes tan ben, ou a xente xoven, pero as que temos a dúas edades, temos ese pequeno problema. Hola desde Madrid, ya estamos máis frescos, me gusta muchísimo tu canal e tu mami. Espero que che guste tamén, Belenchi. Moi bienvenida a mi canal, muchísimas gracias. Dale a like, porfi,
Non quedes aí solo de espectadora e axudádeme. Por certo, se superades compartir, hai lesma xa. Bueno, non sei. Bueno, vamos a esperar, voulle a dar un voto de confianza. Hola, Nuska, te sigo desde Uruguai. Gracias por compartir tus valiosas experiencias. De verdad que as comparto con todo... O sea, que me encanta compartir... Eu sempre digo que os saberes non valen de nada para telos gardados. Si total desta vida non vamos a levar nada gardando os saberes, home, a non ser que seas un científico, unha persona que estudia unha ciencia e que necesite, non sei, vender a exclusiva, pero eu non teño exclusiva ninguna. Eu teño os saberes e gústame compartilos con vos. Eso, que non... agradecida. Pero, bueno, gústame que tamén me dixades que vos sirven os meus consellos, que estades a justo, que os entendedes e que vos sirven para levar, como se di, para levar a bo término as vosas hortiñas. Eso está genial. Comprou máis miñocas, María Mirás, comprou máis miñocas, as caixas non están furadas e a comida si, como estás dicindo, moi macerado, está quentiña. Pero como non están furadas as caixas? É lá por onde che vou... A ver, tens que volver a explicar, María. As caixas non están furadas. A primeira caixa ten que estar furada. A única que non ten que estar furada é a de abaixo de todo, a de recoller o lixiviado. A non ser que teñas un sistema diferente ao que teño eu, pero se estás facendo o que eu fago, a primeira caixa ten que ser totalmente estanca. A segunda ten que ter os buratos, senón non ten por onde drenar o lixiviado das miñocas. E despois as outras teñen que ter solo aireación. Algo furadas sí que teñen que estar. Así que non expliquei máis porque os mensajes son cortos. Eu penso que podes escribir un mensaje, home, non un testaco que tal, pero que sí, que se pode escribir un texto un poquinho máis largo. A ver, onde está a lesma, Ló? Nuska, o viernes no luar vin que falabas dos girasoles, pero me pareceu tan malo porque cortaron moi pronto, non me gustou. Rosalía fálanos desde outra... Argentina? O sea, fálanos desde Sudamérica, estou segura, pero, bueno, non me acordo do sitio. Ela é capaz de ver luar en directo, así que non me dixa ninguén de Madrid que non é capaz de ver un luar en directo, porque se é capaz Rosalía Rodríguez desde Sudamérica, vos tamén. Que non me deixaron falar, Rosalía, cando vou ao luar, vou a explicar... Nieves, pero non vexo a lesma. Teño un problema nas xudías, que abono é bo para os frutales. Non vexo a lesma. Bueno, vamos a esperar a que volva aquela... Si, Nuska, con nombre de... De Brasil, é Rosalía. Bueno, non vexo as lesmas, non quero darlle para atrás porque quería contestar a ver si volve a salir, bloqueo. Pero non me dixades, poñedeme os dibujitos, porque senón é máis difícil ler en todo o chat, que son moitísimos mensajes os que están seguido movéndose para arriba, tamén é complicado. Vexo mellor un dibuxiño, así que se entra algunha lesma, que xa sabedes vos o que é, poñedeme un dibujiño, ou un caracol, algo que sea un bicho, xa me dou conta e vou eu a borrar. Hola, Rosalía, dille José. Bueno, pois o que lle dixía a Rosalía, que é un programa en directo ao que vou traballar aos viernes, é un programa en directo, é un programa cargado de un montón de actuacións para que non se faga monótono nin pesado, e veña actuacións, cortan outra cousa,
e as intervencións teñen o tempo que teñen, sabes? Todo vai baixo guión, é moi difícil que cada un teña o seu tempo o que está escrito no guión, non? Entonces, ás veces hai que ir para diante, cortar, deixar, bueno, a ver, é un programa en directo, entonces é complicado, pero bueno, eu vou encantada, aínda que vai moi pouquiño tempo, vou encantada. Boas desde Sarantes, Ferrol, todos os días aprendo algo. Salvaches a vida de cuento se que guai! O sea, salvín a vida a uns cuantos escarabajos soldado que ela os tiña condenados porque non sabían que comían pulgóns. Claro, a ver, pouco a pouco vou ir enseñando bichos que son moi beneficiosos na horta e que ás veces pensamos que é unha plaga e matámolos. É o caso do escarabajo soldado, porque ademais, cando o escarabajo soldado o vedes na horta, non hai un nin dous, o sea, hai centos, 100 e 100, na mesma planta, ao mellor, e son moi beneficiosos, entón, por eso os enseñín eso, que está guai que os conozades. Alégrome moitísimo que lle salvaras a vida aos escarabajos soldado. No, me refiero a que, a ver, María, mirad, a ver, vamos a volver ca explicación das composteiras, das vermicomposteiras de María. No, me refiero a que non perden os lixiviados. Vale. As miñas vermis son como as túas, as que tiñas antes de plástico, o sea que me exigen totalmente, porque agora xa sabe que en vez de teras de formapan, de pan de jabotas, de porispan, agora teño de plástico rígido. Moi ben, entón é unha fiel seguidora. As miñas vermis son como as túas, as que tiñas antes de plástico. É que este tema me trae de cabeza. María, mirás, vasme a ter que buscar, xa sabes, en Facebook ou en Instagram e mandarme unha foto co problema e explicarme un pouquiño mellor, ou a radio, porque non sei se sabedes que traballo na Radio Gallega, no programa A Tarde, con Antón Rebollido. E ali atendo consultas tamén, o sea que se podes mandar ao teléfono da radio, programa A Tarde, a consulta con foto, con un audio, explícalo nun audio, que a min van a poñer o audio, e intento axudarche, porque así non sei que me queres, non son capaz, non entendo que me preguntas, entón, para estar así, non é mellor unha imagen ou así. Buenas tardes a todos, un biquiño desde Contis. Moi boa tarde, Bernarda, moi benvida, Bernarda Pampín. Me saludas? Hola, Adrián. Remedios Dios, hola. Foi o primeiro, Ángeles Domingo foi o primeiro, non sei que foi o primeiro. Me encanta Galicia, a min tamén, Adrián. Onte vin o teu vídeo das xudías e compartino co meu veciño de horta e pareceulle de interés. Pois é un puntazo, Xavier? Cousa que che agradezo, porque refieres todas as xudías de plantar as xudías xusto na parte de baixo para que empecen a salir as novas e non ocupar espacio, porque é máis nunha horta como tendes vos, porque Xavier é o seu compañeiro de horta, non teñen terreno, pero teñen unha horta urbana, unha horta destas que o ayuntamiento prepara e que lle cede aos veciños, baixo solicitud, e que así poden ter a súa pequena hortiña para poder plantar. Claro, para esta xente que ten o cachiño moi escaso de terra, e o que dixen outro día das xudías, que me imagino que é iso o que lle enseñastes, é moi importante, porque non tes moito sitio como para volvelas a plantar en outro sitio, entón é unha maneira de aproveitamento de espacio moi importante, o sea, eu é algo que fago desde fai moitos anos, entón, claro, son cousas que me quedan aínda por vos enseñar, que me queda moito que enseñarvos, espero poder seguir mantendo o canal para poder seguir enseñándovos cousas. Pero vamos a dicir unha cousa, mirade,
para manter un canal de YouTube dá moitísimo traballo. Non vos imaginades. A xente que non vos dedicades a crear contenido para redes sociales, non vos podedes facer unha idea do traballo, da dedicación e das horas diarias que empleamos para ter contido para vos. Porque eu vou á horta, bueno, como sabedes, hai días que subo 3 ou 4 vídeos e despois hai días que non subo ningún, pois porque estou a outras cousas, porque eu teño que traballar fora da casa. A mí o canal non me dá de comer, eu teño que ir a traballar afora, como traballades vos, igual. E despois chego á casa e aparte de facer as tareas mundanas que ten todo o mundo na casa, de barrer, de fregar, de colgar a roupa, de facer a cama, de facer tareas mundanas que ten tamén todo o mundo, aparte deso, teño que ir a manter a miña horta, a tela ben. E aparte deso, eu acabaría antes indo á horta e facendo o traballo que teño para facer. Pero, si creo e considero necesario gravar un vídeo nese momento porque vos quero enseñar o que quero facer, porque eu non preparo os vídeos, simplemente o traballo que vou facer enseñovos como eu o fago. Por iso é o motivo de que ás veces suba 2 ou 3 vídeos e outras veces non suba. Esa é a miña maneira de facer. Entonces, para que lévame moitísimo máis tempo facer un traballo se o teño que gravar. Porque eu, por exemplo, non sei, para apañar unhas xudías e enseñar ben como se apañan e como se quitan e cales se quitan e cales están no momento adecuado de quitar. Se non o gravo, lévame 10 minutos. Pero se o gravo, teño que estar ca cámara con cuidado, que non haga outra cerca que me impida falar e que se me escoite ben, que se o gravo en vez de 10 minutos teño que emplear 1 hora e media facendo o mesmo traballo. E despois chego á casa e en vez de facer outras cousas, como facedes tamén vos, o que teño que facer é sentarme e editar ese vídeo. Teño que editalo, teño que cortalo, poñolle a musiquiña, poñolle os cachiños que quedaron mellor, onde se vesa ben o mensaje que vos quero transmitir. Son moitas horas de dedicación. Non vos podedes imaginar o traballo que hai detrás de un simple vídeo de 1 minuto. De verdad que non vos podedes imaginar. E claro, todo eso falo con ilusión, e falo con deseo de querer axudarlle á xente, falo con ganas de que lle sirva ás persoas que non saben facelo, pois que lle sirva como de unha boa lesión para aprender, non? Pero claro, chega un momento que se no tempo non che dá un pequeno rendimento económico, transmítese en horas que empleas para outras persoas. A vos, o sea, nunca vos van a cobrar nada por compartir os vídeos, os meus vídeos, bueno, de calquera persona que vos guste o seu contenido. Compartir os seus vídeos, darlle o like ou me gusta, comentar, pois moitas gracias, porque todo eso vai a facer que o contenido que fai esa persona sea como de interés para a cadena na que está posto. Se está en YouTube, YouTube considera que o teu vídeo é de interés público, porque moita xente o mirou hasta o final, moita xente non lle importou ver eses 2 anuncios que che poñen polo medio, que eu sei que moitas de vos molestan vos os anuncios que poñen antes de empezar un vídeo, que poñen 2, e un deles sempre podedes saltar, porque eu o puxeme así, un que o teñades que ver, e outro que o poidades saltar. Non é nada, son segundos, ás veces son só 30 segundos, e os que me pagan algo son eses anuncios. Non costa nada, o sea, a vos non vos vai a costar nada só ver o anuncio, darlle o like, comentar e compartir o vídeo se podedes. É a única maneira de que para min sea un pouquiño rentable, que non se ganan millonadas, bueno, haberá quen gane millonadas, pero eu, cos seguidores que tendo, non gano millonadas. Pero, o sea, o vosso sacrificio, que sepades que é mínimo. O outro día, esta semana, unha persona, falándome en YouTube, díxome, me gustan moito tus vídeos, porque me falou en castellano, ademais, non me acordo onde era, creo que era un chaval,
e díxome, me gustan mucho tus vídeos, tu contenido es muy interesante, me parece muy bien todo lo que... tu madre me cae muy bien, ya me suscribí, pero si tengo que poner un pero, haces unos vídeos tan largos que no puedo descargarlos porque no me deja descargarlos el sistema que uso. O sea, supoño que o dixo desde a ignorancia total do que me estaba dicindo, pero vou a contar que está pasando aquí. Cando queredes descargar un vídeo ten dono, o sea, os vídeos teñen dereitos de imagen, dereitos de... Eu teño que pagar para usar algunhas músicas, tuve que pagar para unha música para o meu canal, o meu contenido fago para axudarvos, pero sobre todo tamén para ganar 4 pesos. E se vos o descargades, aparte de ser inmoral, porque me parece mal, o sea, é o meu traballo, é como se eu descargara un disco de un cantante, fixera copias e yo repartira aos meus amigos. Teredes que comprar cada un o seu disco, por moi amigos que seades. E no caso dos vídeos no canal de YouTube, é exactamente igual que un disco de un cantante. Eu poño o meu vídeo para que teña reproducións. E entón esta persona, claro, molestouse comigo porque vídeos de media hora, os sistemas piratas, porque YouTube non che permite descargar vídeos. Tes que usar un sistema pirata para descargalos. E esta persona molestouse porque eran vídeos moi largos e o seu sistema pirata non lle deixaba descargar os meus vídeos de media hora. Entón, a parte de inmoral, é ilegal. Isto para que o sepades. Na descripción dos meus vídeos, a parte hai que está un apartado onde se pon que está prohibido a descarga total, o uso do vídeo para comunidades ou así, para usalo para dar clases cos vídeos meus, non se pode facer. O sea, a parte de inmoral é ilegal. E depois do tostón vou seguir cos chats porque non sei xa por onde estamos. Jesús, Dios mío. Lesmas, moitas lesmas. A ver, deixademe a buscar a lesma. Este a tomar saco. A ver. Listo. Antonio, que se vaya para a súa casiña a dormir. Este tamén a dormir. Joder, que mal de lesmas saliron. Xentiña, que presa tendes, dádelle ao dedo. Bueno, creo que non hai máis lesmas, si hai. Bueno, si, creo que xa non hai. Bueno, hai por aí moitos saludos, de verdad. Saludos tamén para todos os que estades chegando e benvidos e benvidas. Bueno, que eu tampouco saludei, unha aperta a todos e a todas dun novo suscritor de Malpica, Juan Carlos. Moi benvido desde Malpica, Dios mío, porque somos veciños. Malpica temos a mesma, o mesmo xeito de falar, o sea, temos a mesma característica de unha variedade dialectal da zona costeira da parte occidental, costeira gallega, con geada, con seseo e con cheada tamén. Así que benvido ao canal, moitas gracias por quedar. Moi boas tardes, Nusca, teño vos tomates, dinos Jesús, este ano, pero verdes. Saqueille parte da rameira, ben feito, Jesús, se o fixestes, a ver se lle chega máis o sol. Podo facer algo para que adianten a maduración? Mira, vou vos explicar, porque o que di Jesús pareceme super interesante. Bueno, eu espero que bloqueara xa as lesmas que saliron, senón, bueno, volvemos a dar unha voltiña, volvedesme a avisar, porque co tostón que vos din non estaba lendo os chats, e cando non os leo, desapareceme daqui, por iso estou seguido aquí ca man, porque teño que estar seguido a mover a pantalla, por senón, como que entra en modo incógnito, e desapareceme. Pero o que lle vou explicar a Jesús, para todo o mundo, mirade, as frutas
podíanse como dividir en dous grupos de frutas. Hai frutas que son climatéricas, a palabra non é que sea así moi común día a día, pero tampouco é unha palabra difícil de dicir, e non climatéricas, o sea, o contrario destas, climatéricas, non climatéricas. As climatéricas son aquelas frutas que, despois de seren arrancadas do árbol ou do arbusto ou do que sea, da planta, siguen o seu proceso de maduración. E as non climatéricas son aquelas frutas que ao seren arrancadas da súa planta directamente pudren, non maduran. O sea, ti, por exemplo, unha fresa, vades vos a dar conta, vou vos a poñer exemplos para que vos deades conta. Ti unha fresa, arrancas a fresa verde e trátala con todo cariño, esa fresa nunca se vai a poñer roja. O que vai a facer é pudrir directamente. Unha piñoca de uvas, ti arrancas unha piñoca de uvas, unha piña de uvas, e cando está verde, esas uvas non van a madurar tampouco nunca na vida. Esas uvas o que fan é pudrir directamente, empezan o proceso de putrición. Cales son logo as climatéricas? Pois as climatéricas son, por exemplo, as masáns. Ti sacas unha masán do árbol ou sacas un tomate da rama e no fruteiro maduran. O sea, son frutas climatéricas. Despois de arrancadas a planta, siguen o seu proceso de maduración antes de empezar co proceso de putrición. Que pasa cos tomates? Jesús e toda a comunidade que estades aquí, porque é algo que me parece moi interesante. Os tomates e as masáns e todas as frutas climatéricas teñen como dous estados de maduración diferentes. Un é a súa expansión, desde que son así de pequeniñas e empezan a medrar, porque ti, se arrancas unha masán así de pequena, estando verde, aínda sendo unha fruta climatérica, pudre, porque non chegou ao seu estado total de expansión, o sea, de expansión madurativa, de ser grande, de chegar ao seu punto máis grande, non? Entón, co tomate, igual, ti un tomate pequeniño, non o podes aínda sacar da planta, pero cando ese tomate, porque tens que conocer a variedade de tomates que plantas. Un cherry, por exemplo, un tomate cherry, todos sabemos que os tomates cherry van a alcanzar pois o tamaño que teñen. Entón, xa se poden coller cando teñen este tamaño. Pero ti colles un corazón de buey que se chaman, que son tomates así grandísimos, ou a vella doseira, que é un tomate como máis pequeno, ou o azul de Santiago, que é ainda un pouquinho máis pequeno, ou o tomate pera, ou o tomate en rama, que sí que o conocemos todos, non? Sabedes máis ou menos como é o seu tamaño. Entón, vos esperades a que o tamaño madurativo chega a súa total expansión, o sea, que chegue máis ou menos ao seu tamaño, que sepades que dai non medra máis. E quitasio á planta e deixalo no frutero, ese tomate vai a madurar. Vai a madurar exactamente igual. Tratade-o con cariño, non poñades moitos uns encima dos outros, o sea, quitade o verde, pero quitade-o con cariño. Non nunca uns encima de outros. E a poder ser sempre ca rama donde estaba colgada a planta, cara abaixo. Porque a parte máis sensible das frutas é sempre o ápice. O ápice é a parte apical, o sea, por donde está agarrado a planta, non, polo outro lado, ese é o ápice, esa é a parte que é máis sensible de todas as frutas. Entón, mellor poñer os tomates madurando como boca abaixo. Que vamos a conseguir con isto? Jesús, que di que non lle dan madurado. Si che chegaron ao tamaño, o sea, a madurez expansiva, que chegaron ao seu tamaño normal de crecemento, podeslos quitar á planta, porque ao mellor a planta está sufrindo agora un estrés, ou non lle está indo ben por moitos motivos, ou lle faltou abono, ou lle faltou humedad e non é capaz a absorber os nutrientes que ao mellor xa están na terra, pero sin agua non é capaz de absorbelos.
ou ten falta de nutrientes directamente na terra porque choveu moito, porque regastes demasiado e os nutrientes tamén se filtran, ou, non sei, poden ser moitos motivos que unha planta sufra estrés e non sexa capaz a levar a bo término a maduración de todos os frutos, ou porque ao mellor teña moita carga de nitrógeno e sacara moitas follas e non pode cos frutos, porque unha... A ver, o nitrógeno o que consigue nas plantas é que fabriquen follas. Bueno, outras cousas tamén, non? Que non veñen agora ao caso falarvos delas. O que consigue o nitrógeno é que faga follas grandes, moitas follas, que haga unha boa fotosíntese e que se fagan moitas follas. No caso dun repolo, dunha lechuga, de unha acelga, é o único que queremos, que faga follas. É o que estamos buscando, que faga follas. Pero no caso de un tomate non queremos que teña carga de nitrógeno porque necesita fósforo, potasio e calcio para levar a bo término os frutos. E se ten moita carga de nitrógeno, por exemplo, vai a botar moita folla demasiada e vai a frenar a creatividade dos frutos, que tamén pode ser, o sea, os motivos polos cuales Jesús ten este problema que non lle dan madurados tomates que xa están grandes, poden ser tantos, que podía estar falando esta hora que dura o directo, podía estar falando solo dos motivos de por que unha planta de tomate non madura os frutos. Pero é algún tipo de estrés. Entón, se o tomate chegou á súa madurez expansiva de expansión, o sea, de que chegou ao seu tamaño máximo, quítallos, Jesús, quítallo, libera de carga a planta, se tes un pouco de humus, fai como unha agua de humus de lombriz, e rega con eso, o sea, apórtalle un pouquiño de desahogo, sabes? Que non vai a ser que lle falte algún nutriente, apórtallo, que non lle falte riego, porfa, porque senón tamén, mi má que mande de mensajes. Dios, bueno, vou alá, a ver, vamos a ver. Hola a toda a comunidade, vou empezar desta aquí, Celi Extremadouro dinos, pero os teus vídeos pódense mirar a máis velocidade e non duran tanto. Claro que sí, Celi, o que pasa que hai xente que non sabe que se pode facer eso. A ver, os vídeos en YouTube podelos multiplicar por 1,5, por 2, por 2,5, o sea, que os podes poñer ao doble de velocidade. Eu, cando fago un vídeo no que quero explicar ben as cousas, a mí non me importa que o vídeo dure de 30 minutos para adiante, porque non quero deixar dúdas, que despois xa sei que me ides a estar a preguntar, e a mí gusta explicar ben as cousas. Entón, podelo multiplicar por tempo, entón restaslle durabilidade. Se vai a durar 20 minutos, en 10 minutos só mirastes, e podelo volver a mirar as veces que queiras. Iso favoreceme a min, favorecece a ti, e non te metes nun problema de poñerte a descargar vídeos porque é, xa dixo, ilegal e inmoral. Non o fagades, porfa. Hola a toda a comunidade, hola María Pilar González. Cando podo sementar as coliflores? Ya, ahora mismo, a partir da hora. Como está a luna ahora? Cuarto creciente, debe de estar sendo luna chea. Cuarto creciente foi para atrás, luna chea. Bueno, se alguén me pode mirar aí, mirádeme, mentre eu bebo un trago. Porque aquí, a ver, estou falando eu sola. Tamén podíades falar vos algo, que estou, me cago, que se me seca la jorxa. Vou beber. Dios, que rica está. Pero hola, que tal? Bueno, cando podes... eso, ahora mismo estamos ahora no tempo, julio, agosto, en septiembre sería, digamos, o último paso para empezar a sementar coles, coliflores, brécol, lombarda, repolos, todo tipo de repolos e de coleiros, o sea, de versas, porque se as queremos ter para noviembre, para diciembre, para xaneiro, para ter para facer o caldo no inverno. Hai algúns tipos de repolos que son como máis precoces, que son máis rápidos,
podedelo buscar ou preguntarlle a quen vos venda as sementes, é que veñen un pouquiño máis rápido. Pero os repolos de inverno, non vos recomendo un repolo que veña moi rápido. Non sei, hai repolos o tipo bacalán, por exemplo, é un tipo de repolo que desde que o sementas hasta que o colles poden pasar, nada, 4 meses, e xa o tes para comer. Pero non é un tipo de repolo que vos recomende eu, nunca, en ningún, a ver, non, porque se vai moi rápido. O sea, fai o repolo e na seguinte semana, como non o quites, tes o repoliño ben feito, non? Fai como se fora parecido a un corazón de buey, pero non o é. E fai como a boliña en pico, así, non? É moi bonitiño o repolo. Tan pronto como está feito, como non o collas nesa semana, xa empeza a grelar. O sea, empeza a querer botar flores, tírase, separanse as follas, volvese duro, xa non vale. En 15 días xa non che vale para nada o repolo. É porque vos recomendo eu os repolos de larga duración. Pero, ollo, lévalle formarse 6 meses ou 7 ou 8, non teñen presa. Se non os apuras con produtos químicos que sean para apurar as colleitas, eses repolos lévalle formarse 7 meses. Ou 8, sin problema ningún. Pero, bueno, en 6 meses suelen estar listos, non? Para empezar a poder comelos. É porque vos recomendo estes repolos millor que os que veñen tan rápido. Porque eu, para min, non os quero. E se non os quero para min, non vos los vou recomendar a vos. Pero quero que sepades o porqué. Ti, cando sementas plantas ou compras as plantiñas ou tal, ou plantas, este tipo de repolos que son, aquí chámase chaparro. Repolo chaparro significa este tipo que é como un balón de fútbol, que é tan duro que é imposible, pero imposible, separar unha folla da outra cando chegas a esa bola, porque rompen, está tan apretado, que non pode, o sea, tendes vos que dar conta que tipo de repolo vos estou falando. Bueno, pois, ese que é así redondo, ese que é tamén redondo, pero en vez de ser redondo, é como plano por arriba, e fai como se fora un óvalo, así. Ese tipo de repolos, sean liso, haino con folla lisa, haino con folla risada, o sea, bueno, podémonos perder en clases de repolos, tanto como en clases diferentes de tomates. Eses son os que eu vos recomendo, son os que me gustan a min, porque desde que plantas o repolo, ou que o sementas, non? Que estamos agora no tempo de empezar a sementar tamén verdura para ter no inverno. En 2 meses só tes para facer o trasplante, tes os plantíns xa listos para poder trasplantar. Un repolo, brécol, coliflor, lombarda, todo ese tipo de verduras pódense trasplantar cando ten polo menos 4 follas verdadeiras, 4 follas que xa son follas de repolo. Non estou falando das 2 primeiras follas que son cotiledóns. Eso non conta. Hai que esperar a que sala o cotiledón, que siga crecendo o repolo, que empece a facer un olliño e que bote 2 follas para aquí e 2 follas para ali. Polo menos ten que ter 4 para que ti podas facer ese trasplante, para que sea un trasplante viable e que estea a planta como formada para que sea xa capaz a sobrevivir ao trasplante, porque antes é moi temprano, non? Entón, trasplantámolo e ese repolo non temos que coidalo máis que dos gusanos que o podan ir a comer. Pero, aínda que este o repolo feito, estou vos falando de que no momento en que falo trasplante, compres a planta xa para trasplantar ou plantes as semillas e o trasplantes. Desde que faz o trasplante hasta que colles o repolo, poden pasar 5 meses, con toda a tranquilidade, este que vos dixo, 5 ou 6 meses. Pódelo coller antes de tempo, se che fai falta para facer de comer, cóllelo antes de tempo e non pasa nada. Pero que pasa se o repolo xa está feito e neses días non queres facer de comer repolo, ou non queres facer o caldo, ou non estás na casa? Pois non pasa absolutamente nada. Ese repolo de que está para coller, fijadevos o que vos digo, o día que está para recoller, para apañar, para colleitar, para sacar da terra, poden pasar aínda por el 1, 2, 3, 4, 5 meses máis e ese repolo non lle pasa nada, non grela, tarda un ano en empezar a grelar. E isto
dache a ti a posibilidad de non verte tan agobiada, ao mellor, tendo que comer todo o que plantastes, non? E con outro tipo de repolos, como se van tan rápido a grelo, de que está a boliña feita, vaise a grelo en menos de 20 días, este tipo de repolo dache a posibilidad de empezar a comer se o plantas agora, por exemplo, non? Dache a posibilidad de empezar a comelo en noviembre, da mesma cosecha comes outro en diciembre, da mesma cosecha comes outro en xaneiro e non pasa nada. Se non tens que estar seguido, planta, recolle un que se vai, outro que se che foi a grelo, que este xa non valen, arranca todo, volve a plantar. É desgaste. É un desgaste para ti, é un desgaste para a túa terra, é un desgaste físico e psicológico tamén, porque o máis bonito de plantar é que deas feito a comer o que estás plantando, non? Entón, pois, todo vai da man, o sea, mima que mande mensajes. Saludos desde Málaga, un saludo Raúl Villa, desde Galicia. Saludos desde Alemania, nos di Maricruz. Non sabedes o que me gusta. A ver, eu son consciente de que me estades vendo de moitísimas partes diferentes do mundo, pero cando me saludades desde diferentes sitios, faime sentir ben, feliz, o sea, nese momento que me saludades desde diferentes sitios de tan lexos, fágome consciente de que é verdad, que estou ahora mismo eu na miña cociña, aquí na miña casa, e que lle estou abrindo unha pequena ventana ao resto do mundo, a quen queira vir a velo. Non sei, iso está, non sei, é guai, é bonito, Lola, dime, que abono lle é conveniente aos frutales? Mira, estamos en unha época no que os frutales están acabando de madurar as súas frutas, non? A non ser que sean frutales que boten o fruto máis contra o inverno, que tamén hai masanseiros, hai figueiras, hai os aguacates, hai os granados, están empezando aínda a medrar agora, alo menos na parte norte de España, pero, bueno, hai sitios nos que ao mellor están máis grandes. Pero é necesario sempre abonar a hora de tarde, pero fertilizar o terreno no que está plantado o árbol é super importante, porque non se nos pasa por alto nunca plantar un tomate e non fertilizalo, plantar as lechugas, pero non botar diantes un abono, non se nos pasa pola cabeza. Pero temos un masanseiro que ten aí 7 ou 8 anos, ou 9, ou 10, ou 15, ou 20, ou 40 anos, e non nos acorda de fertilizalo, porque que se busque a vida, el. Pódese buscar a vida, pero tamén podemos ter serios problemas de que deixe de dar a fruta non cuaje, que nos caia ao chan a fruta toda e non ten bichos, nin ten nada, e a fruta caime ao chan. Pois o árbol non pode con ela, terá o que axudar, terá o que abonar, porque se o árbol non pode con toda a fruta porque lle falta vitaminas para poder levar a todos os frutos a bo término, o árbol non está mirando pola túa salud para que comas sano e te alimentes da súa fruta. Ele está buscando conseguir o máximo número de fruto posible para poder deixar ese ano todas as semillas posibles ali. Eso é para o que botan os árboles a fruta, nin máis, nin menos. Entón, se un árbol está sin abonar, poden pasar cousas. Neste momento pode che caer a fruta ao chan, por exemplo, por culpa de que non teño o suficiente amón. Entón, pregúntanos Lola, que ademais é a segunda vez que o pregunta, creo, porque sabín antes a pregunta e foiseme a olla e non lle contestín. É moi importante tanto que abonemos como que regemos, que tamén parece que se nos olvida regar os árboles. E os árboles, recordade, digo moitas veces, pero non me cansarei de dicilo porque sempre ven xente nova ou hai xente que ao mellor non o veu no día que o dixen. Bueno, imaginadevos que este é o árbol. Se me coller así. Este é o árbol. E moita xente o que fai é regar aquí, no tronco. Aquí non se rega o árbol, nin ningunha cousa, pero un árbol menos. O árbol vai a ter as raíces como mínimo do mismo tamaño que ten a copa. Se a copa mide isto, as raíces miden eso como mínimo, o sea,
Cando queirades regar un árbol, regar barra fertilizar, abonar, tendes vos que fijar primeiro na copa. Canto mide a copa do árbol? Eso, bueno, pois, ese mesmo diámetro baixado hasta o chan é o cacho todo que tendes que regar, barra, abonar, barra, fertilizar. Entón, a mellor maneira non é botarlle abono sólido, porque hasta que lle chegue ás raíces poden pasar anos, ao mellor quedalle superficial, porque normalmente onde temos os árboles non temos a terra solta e cavada como o temos onde temos os tomates. Non a temos. Normalmente os frutales témolos preparadiños, temoslle céspes arredor, ou temoslle erviña, ou temos tal, que é como ten que ser, porque a erva é super necesaria nos árboles, porque vai-nos a proteger, a axudarlle con outras cousas. Pero o que temos que facer é abonar e fertilizar o diámetro da copa, con que o abono ou o fertilizante que lle botedes non pode ser sólido. Ten que ser líquido, sempre. Pode ser igualmente caseiro. Vos podedes coller un pouco de humus de lombriz. Canto? Dá igual. Tendes un masanceiro. O masanceiro ten, pois, 8 anos, máis ou menos, pois, ten 2 metros de diámetro a copa, pois 2 metros de diámetro é o que teño que abonar. Bueno, pois para eses 2 metros, primeiro rego ben, porque calquera fertilizante que botedes en terra seca vais a quedar xusto aí nese sitio. E pode ser un problema para esas raíces se lle cae como solo en ese cacho. Primeiro regamos, despois collemos un caldeiro, un capacho, o que queirades, enchémolo de agua e nesa agua podemos botar 3 ou 4 puñados de humus de lombriz. Ou, se non tendes outra cousa, compost tamén me vale, pero líquido mellor, para que lle chegue antes. Tamén lle podedes botar abonos líquidos que hai a vender. Ou facer, por exemplo, puríns. Se tendes ortijas por aí, facede un purín de ortijas. Se vos molestan as ortijas que están naquel camiño, que as vedes todos os días e que hai tantas, aproveitadias, porque van a ter moitísimos nutrientes, ferro, boro, magnesio, manganeso, potasio, fósforo, vai a ter moitísimos nutrientes que lle fagan ben aos vosos frutales, pero non son asumibles pola planta se botades así as ortijas. Tendelo que descompoñer, e a maneira de descompoñelo, caseira, a mellor maneira caseira que temos de extraer os nutrientes que ten outra planta para lle axudar ao noso frutal é descompoñéndoa, poñéndoa en agua e facer un purín. Eu teño vídeos de como facer purín. De feito, agora esta semana estou traballando nun vídeo do purín de cola de cabalo, que empecín o anterior vídeo que vos fixen de cola de cabalo era para falarvos dela, dos beneficios, de como é, de como se coida, de onde comprala, se na tendes ou... Bueno, entón o seguinte é o fermentado. O seguinte vai a ser a decocción, para falarvos ben de como aplicala, para deixalo claro. Entón, hai moitos vídeos de como facer un purín. Facedes un purín, botadeslo a ese caldeiro de agua para diluílo e con eso fertilizades perfectamente os frutales. Pero, ollo, non en calquera momento do ano. En calquera momento non pode ser. Ten que ser sempre fora do plazo do inverno. No inverno non fertilicedes un árbol, porque os árboles entran en dormidera. Os árboles no inverno casi todos tiran a folla, os frutales casi todos tiran a folla, pero hai frutales que non. Pero no inverno non necesitan fertilización, ninguna, cero, patatero, hasta que empece a primavera, ou acabe a primavera e empecen a despertar do letargo pouco a pouco, non necesitan fertilización. Os coidados dos frutales, en canto a fertilización, vou non aclarar porque depois digo o outro aquel, son primavera, verán e otoño, dependendo de cal sea o frutal, en que momento dé a froita, vale? E por que digo todo isto? Porque, ollo, no inverno, se temos problemas, os frutales podémoslos dividir
tamén como en dúas, xa son as 9, pero bueno, contesto a isto. Non contesto porque non o preguntou ninguén, pero gústame dicírvolo porque é un problema moi común que tendes todas as persoas que estades aquí que teñades frutales. Os frutales, a grosso modo, para non meterme agora en funduras, vámonos a separar en dúas familias tamén. As frutas que teñen cuña, o sea, que teñen unha pepita sola, que son os melocotóns, os pexejos, as pavías, os peladillos, dadesvos conta. E os frutales que teñen pepitas, cuñiñas pequenas, o sea, as peras, as masáns, dadesvos conta, son descapaces a diferenciar, non? Unha masán ten pepitas e un melocotón ten unha cuña, o sea, unha sola. Bueno, pois, vamos a diferenciar eses dous frutales. Os que teñen cuña suelen coller lepra, o sea, lepra do melocotonero, pero é aplicable a melocotóns, a pavías, a peladillos, a todas as frutas que teñen unha sola pepita, unha sola cuña. Suelen coller a abolladura, chámase abolladura tamén, a abolladura do melocotonero, ou chámaselle a lepra. E iso hai no que empezar a tratar cando empece a despertar do letargo do inverno, o sea, fai como un oso no inverno, inverna, e dependendo de onde esteades vivindo, por eso non me gusta darvos unha fecha exacta na que empezar a tratar os árboles. Por eso os meus vídeos duran tanto. Bueno, un dos motivos é porque eu sou moi faladora e outro é porque me gusta explicar ben estas cousas. Se alguén che di o 3 de enero tens que empezar a aplicarlle ao árbol tal cousa, estáche falando da súa horta, non che está falando da túa, porque non é o mismo que un frutal estea plantado na costa, que é onde eu vivo, temos un clima totalmente diferente, pero totalmente diferente aos que vivides no interior. Os que vivides en Lugo, en Ourense, no interior, é totalmente diferente aos que viven no sur de España ou en outra parte do mundo. Entón, eu prefiero explicar. Cando un frutal empeza a despertar do letargo do inverno é cando hai que empezar a tratar o frutal da lepra, da abolladura do melocotonero, en ese preciso momento. E como sabemos que empeza a despertar un árbol? Porque, claro, un árbol non bostexa para dicir buenos días. Non o vai a facer. Entón, cando desperta, tendesvos que fijar que empeza como a romper yemas. Temos o árbol pelado, peludo, pelempenpudo do inverno, sin unha folla, e todos son ramas secas, sin follas. E de repente, un día, dadesvos conta, empeza a botar pujas, empeza a botar como pequenos corniños, empeza a botar pujiñas verdes. Ese é o momento no que o árbol está despertando. E na miña zona pode ser en enero, e na túa pode ser en febreiro, ou marzo, ou abril, ou a primeiros de maio. O sea que tendelos que empezar a tratar cando empecen a despertar do letargo do inverno. E ollo, e con isto xa acabo, que xa son as 9, as outras frutas, as que son de pepitas, o sea, as peras, as masáns, non collen este tipo de enfermedad, porque é característico de outro tipo de frutales. As que teñen as pepitas, masán, pera, non van a coller a lepra, van a coller sarna. E quero que aprendades a identificar ben a sarna. A sarna, nos frutales de cuñas, de pepitas, as masáns e as peras, empezan poñéndoselle moitas pintiñas nas follas, antes de que empece a haber fruta. Tendesvos que fijar. Eso chámase sarna. E esas pequenas manchas non son inofensivas. É o comenzo da enfermedad. E tendelo que empezar a tratar tamén cando empeza a despertar do letargo do inverno. Porque esa enfermedad va de ter ano tras ano, tras ano, tras ano, cada ano vai a ir a peor, e despois vai a chegar un momento que todas as follas teñan a sarna, que teñan eses moteados, eses puntiños todos castaños, que non faja ben a fotosíntesis
que cando empecen a vir as frutas se contagien da mesma enfermedad, que os frutos teñan tamén as mesmas manchas e que se vayan malogrando e cada ano van a peor. Agora, e para rematar, dúas cousiñas vos quería tamén dicir. Cando queirades encontrar un vídeo meu, calquera vídeo, porque moita xente me fala por privado e para min é moito traballo, a ver, non é traballo, pero lévame moitísimo tempo e ás veces tamén majotas psicológicamente estar dicindo sempre o mesmo. Entón, para as que estades aquí, que son de 175 personas, e para todas as que vos lle poidades explicar, se lle explicades a un amigo ou amigo, xa me axudades moito tamén e de agradecer. Cando queirades encontrar un vídeo en YouTube meu, moita xente pregúntame, podíasme mandar o enlace do vídeo no que falas de... Sabes, e para min é moito chollo. Entonces, vos ides a YouTube, vades á aplicación YouTube, estades en YouTube. En YouTube vai haber sempre unha lupa, un dibujiño de unha lupa, que é a lupa buscadora. Clicades na lupa e a lupa abrevos o abecedario para poder escribir. E vos escribides Nusca e a continuación poñedes o que queredes buscar. Imagínate que queres buscar como se fai a empanada de millo. Pois poñedes na lupa Nusca empanada. En menos de 2 segundos, YouTube lévavos ao meu vídeo. Que queredes buscar como podar os tomates. Pois poñedes Nusca tomates e así xa vos levaría, pero, bueno, como teño varios vídeos de tomates, se especificades un pouco millor, Nusca, tomates, podar. Bum! En 2 segundos xa tendes o vídeo na vosa pantalla. O sea, é tan simple, tan fácil como eso. E a segunda cousa que xa vos quería dicir, e con isto xa vos deixo marchar, e tamén me marcho eu, é que o próximo domingo, 27 de julio, vai a ser o último directo que faga, porque en agosto vou coller vacacións. Necesito desconectar e dedicarme ás miñas... Bueno, como a todo o mundo, non? Pois eso, coller uns días de relax, de desconectar de todo, vou deixar de ir á radio, vou deixar de ir á tele, o sea, vou coller un mes de vacacións. Eso non significa que vai a desaparecer de todo, porque eu quero seguir estando con vos diariamente ou cando me acorde. Vou a poñer vídeos cortos, reels, historias, tanto aquí como en Facebook e en Instagram, o sea que vos seguídeme, a poder ser, seguídeme en todos os sitios, porque non sempre poño o mismo contenido en un sitio que en outro, porque non me ven ben a min ou, bueno, polo que sea. Ás veces poño en Instagram cousas que non poño en YouTube, ás veces só as poño en YouTube tamén e non as poño en Facebook e en TikTok tamén. Podedesme encontrar sempre nas redes como Nusca Chousa. Ese é o meu. Así, nada máis. Miña querida xentiña, pois nada, cada un aos seus queseres, que mañán é lunes hai que empezar a preparar as cousas, así que mañán hai que traballar. Estamos en menguantes, empezou das 8, vale, genial. Pero, bueno, que está ben, quero dicir, podedes empezar a semillar repolos. Eu vounos a sementar mañán, repolos, zanorias e lechugas, porque tiña a horta así un pouco abandonada. Moitas veces sementar implica máis traballo e o que fago é comprar o plantín, as plantiñas xa para plantar. Pero eu mañán xa vou empezar a sementar, así que mañán vémonos. Mañán vou ir a recoller a miña mamá porque temos que apañar as patacas. Posiblemente vos fago un vídeo con mami na horta recollendo as patacas e enseñándovos que tal foi a colleita. Así que, nada máis. Eu, miña querida xentiña, antes de irvos, porfa, se non lle dastedes o like, dádelle, que ainda estades a tempo e para min iso é moi favorable para o meu canal, para o meu vídeo, para o meu directo. E nada máis, saludos, bico, como vos digo sempre, coidádevos, que non caian saco roto, coidádevos vos mismas, portádevos ben e, sobre todo, sede moi felices, que é a base dunha vida plena e larga. Hasta o próximo domingo.